unha continuación da anterior asamblea, mantemos os roles que tiñamos levantados de recollida de actas, as quendas de Rajavi, dinamizo eu, bueno, e hoxe tamén está Esteban, tamén está Óscar ali de documentación gráfica. Hola. Hai un punto incluído na acta de hoxe que por solicitud de interesado a Comisión Xestora do Proceso de Primarias dá lectura á carta de emisión irrevocable de Marco Valerio como candidato número 13 da lista de Ourense en Común ao Concello de Ourense. Si empezamos por aí. Dimisión de Marco Valerio. Prezados compañeiros de Ourense e compañeiras de Ourense en Común. Tras a asamblea de martes 17 de marzo, presentei ante os membros do comité a miña dimisión irrevogable como candidato número 13 da lista de Ourense en Común ao Concello de Ourense. Cando me incorporei a este proxecto, a única idea que tiña en mente era a de sumar, nunca a de restar, a de colaborar na medida do meu escaso tempo e aportar á plataforma os votos que a miña presenza nas listas puidese traer. Sempre quisen ser parte da solución e non do problema. Eu fui un dises incautos que se maravillou de que case que 1.600 persoas acudiran a votar e consideraba todo un éxito. Polo tanto, imaginade a miña sorpresa e indignación persoal cando tiven que escoitar as gravísimas acusacións que se lanzaron onte, tanto contra min como contra os meus compañeiros de Compromiso por Galicia. A nivel persoal, quero que quede ben claro que eu, en desamais, participei nin aceptaría facelo, en campaña alguna, orquestada ou non, co fin de dar un pucherazo electoral ou un plantillazo, como se lle chamou na asamblea de onte. A miña honestidade e integridade, tanto persoal como política, están máis alá de toda dúbida e non admito ningún tipo de acusación nese sentido ou leccións éticas de ninguén. Teño unha longa trayectoria ás miñas costas que así o avala e a xente que me coñece o pode acreditar. O único que fixen foi invitar a xente a participar e cando me preguntaban a quen votar, repito, cando a xente me preguntaba, sí que lles daba os nomes dos candidatos de Compromiso por Galiza. O que fixo despois a xente con eses datos xa non era asunto meu. A mí ninguén me debe favores e eu tampouco os pido. Por iso, coa mesma transparencia coa que me presentei como candidato, informo públicamente a Asamblea dos votos emitidos na miña papeleta. 1. Xosé Mosquera. 2. Ana Bande. 3. Marco Valerio Lama. 4. Concepción Rodríguez. 5. Rocío Sampaio. 6. Lito Prado. 7. Monse Malvar. 8. Raúl Piñeiro. Despois dos 4 candidatos de Compromiso por Galiza, votei a Rocío Sampaio e a Lito Prado por ser antigos compañeiros noutras organizacións políticas. Xente cusa honestidade e bo facer acredito, e que teñen todo o meu respeto. Votei a Monse Malvar porque a coñecía personalmente e alegreime de atopala no proceso. E como non coñecía ninguén máis, votei a Raúl Piñeiro. Descoñezo se é membro de algún colectivo ou non, mais é un candidato de Ourense en Común e como tal merece o meu voto tanto como calquera outro. Si facendo isto, alguén aínda considera que incumplín o Código Ético de Ourense en Común, prégolle que acepte esta dimisión como petición de perdón e reparación polo dano feito. Pero, de verdade, gostaríame saber se estaríamos a falar de legitimidade dos candidatos de ter sido outro resultado. Todas sabemos que non, polo tanto, de aquí teño que dicir que non todas somos iguais en Ourense en Común. Ao parecer, as candidatas de Compromiso por Galiza son menos Ourense en Común que o resto, xa que ninguén se sinte identificada con eles. De ter saído isto, con non presentar candidatura teríamos o asunto resolto. Dende logo, eu non lle tería mirado a afiliación de ter sido outro vencedor. Para min, todas éramos Ourense en Común. Por último, como membro da executiva local de Compromiso por Galiza en Ourense, quero comentar 1. Que condeno e me produce repulsión toda conducta impropia ou éticamente reprochável no eido da política. 2. Que descoñezo se algún dos nosos candidatos cometeu alguna irregularidade a nivel persoal. O que sí que teño certo é que a nivel da organización non se artellou ninguna conspiración para as primarias, máis aló das evidentes recomendacións de voto, que todos os demais tamén fixeron. 3. Que Compromiso por Galiza foi o primeiro partido que implementou as listas brancas, sen diputados, e as primarias abertas á cidadanía como método de elección de candidatos. Polo tanto, dificilmente pódense nos dar leccións de transparencia organizativa e honestidade, pero hai que asumir o risco de que neste tipo de procesos abertos e plurais, ao final pode non ser o agardado. 4. Que discernir mediante a evidencia dun patrón de voto repetido que os votantes dunha opción son xente cautiva, alienada e carretada, sen vontade, e os votantes caóticos de outra opción, xente libre e perfectamente informada, é unha ousadía sin precedentes no eido da análise política.
Unha teoría sin base firme e abre un camiño certamente perigoso que agardo que non tome Ourense en común. 5. Que de non respectar o resultado votado nas primarias, o proceso inteiro estaría ferido de morte e desautorizaríanos os cidadáns que libremente acudiron a votar. Sen máis, transmítevos todo o meu apoio para o proceso e agardo que todas poidades traballar xuntas en armonía, como antes diste proceso. O inimigo está fora, unha aperta e sempre adiante. Vale, non sei se alguén quere comentar algo a carta de Marco. Añadir algo? Non? Vale, a Comisión de Historia quere falar algo nos datos, de como se enviou. Vale. Non? Vale, outro día digo as quendas de palabras medidas. E se vos parece mantemos esa orde. Se a persoa que ten aquí na palabra pedida non a quere dar, perde. E abres unha nova quenda, vale? Vale, o primeiro que era miña quenda era Marco, que entendo que non está, no alcanza. Logo teníamos a Monse Manuel. Que non sei se quere decir algo. Sí, bueno, me penso que se me quería decir, igual que os compañeros, que le dou de primeiro candidato, a mí tampouco me representa. Non vou participar en ningún momento en ninguna outra actividade e agás de que se incorporara o último mes non implica para que ese último mes o viramos máis que simplemente cando foi a votar. E, outro día igual procedía máis, porque te quería preguntar directamente que si tanto presume de que coñecían a organización e de que tal, pois me gustaría saber, porque o día seguinte viu dúas entrevistas a periódicos como a Rexión e a Voz de Galicia, porque aquí hai un protocolo de Ourense en común que hai que cumprilo, e se 100 veces te chaman para pedir unha rolda de prensa, o sea, unha entrevista, 100 veces contestas que non podes. Entón, me gustaría saber que explicaras a todo o mundo porque o día seguinte como de protagonista, porque iso non é máis que ser protagonista, porque o primeiro que se tiña que facer é oye, eu podo facer isto. Si non a persona non está enterada de como vai isto ou que fin ten isto, primeiro terá que informarse. Eso que quería decir un pouco. Non o dixen agora, pois o dixen outro día. Como a mellor hai moitas quendas e tal, vou dar 3 minutos, vale? Porque a información, os dos cando vas paga así, e quedan 30, e tal. Vale, tiña a palabra Antía. De Caes, vale. Tiña apuntado a Carlos, supoño que será Miguel, non sei se... Carlos Varela. Carlos, vale. Como identificar que hai que facer de alguna maneira profesión de fidelidade ao proxecto. Non é a forma de gestión. Momento de e estuve participando en chegar ideas de como había ser este proceso que agora parece que estamos sobre ti. Estive antes para mí foi alarmante. Quedei espantado no sentido de que a palabra galego e portugués, sorprendidísimo, porque o domingo, cando fui a votar, eu participei de alegrías colectivas e de gozo pola participación tan ampla que houve. E é alarmante porque escoitei reiteradas veces algo parecido ao que acaba de dicir a compañera. Non me representa. Falamos en primeira persoa. Eu podo dicir que uns tenen máis achegamento á miña posición particular que outros, non todos os candidatos que son iguais, además que calquera que esquece me representaría, e senón, pois, apéome porque non sería a miña opción. En calquera caso, eu sí que viví noutras tradicións organizativas procesos moi parecidos aos que aquí están rexeiteiros, que é o proceso de que en algún momento determinado, cando isto se dimensiona dunha maneira importantísima, asustamos.
o compañero que está aquí, que é da camisa verde, dixo outro día que non podía comprender que tiña que haber algo estudio cando votan 1.600 persoas. Non hai estudio nada ningún. O noso proxecto é, eu creo que non, o noso proxecto é atractivo, o noso proxecto mobiliza xente, o noso proxecto é esperanzador. Por iso votan 1.600 persoas. Non se lle pode atribuir só a que haxa unha movilización dun grupo. Claro que houve movilización dun grupo e outro, porque estábamos, eu creo que entusiasmados, pero sobre todo a movilización da xente. E se nos arriscamos a iso, se nos arriscamos a poñer ao noso proxecto a xuízo da cidadanía, propoñéndolles uns candidatos, temos que apandar pro ben e pro mal, ainda que non nos gusten, pero hai que apandar. Xa non nos pertence a organización no sentido exacto da palabra. O non é xa noso patrimonio, xa pertence ao patrimonio cidadán de Ourense, porque votaron. Calquera tipo de reforma, de axuste, é unha manipulación que nos sería costoso e é tamén unha manipulación de vellos, ao que falábase do vello e do novo, é unha manipulación de vellas prácticas que eu creo que deberíamos respetar. E digo iso e nada máis. Muchas gracias. ¿Tengo la pelea a Mario? Bueno, antes decir que es raro, sé que es raro que me vean por acá, lo sigo como organizante y militante de actividades activistas y pretender agarrar el asunto también por parte de la Comisión Gestora. A título personal y conociéndolos a muchos de ustedes, de nuestra lectora ayer, profesor Hugo Rojogo, tengo 11 años de sanitario de Ourense y serán más compartibles 4 reflexiones. La primera, leyendo la carta de Víctor, sí, de Marco. ¿Y qué tal? Y dándole un gesto de honestidad, y confianza. ¿Y qué tal si es cierto? ¿Y qué tal si hay una mano negra detrás de estas pautas? Dos, a mí se me hace palpable aquí y afuera quien fuese el candidato más votado no llega a colmar las expectativas que se tienen en una dinámica como esta. Se me hace palpable y se puede respirar aquí y afuera de este lugar. Yo creo que sería un gesto de máxima generosidad a la altura de los tiempos y del reto que tenemos respecto a realmente transformar las formas de hacer política, no solo en Ourense, sino en general como un proyecto mucho más allá. Consciente de la situación que se está atravesando, el hasta ahora candidato más votado, el aspirante más votado, diese un paso atrás a fin de que realmente quien estuviese como primero en la lista le conservase el espíritu que le ha dado lugar, que le ha dado fuerza y que ha impulsado el trabajo colaborativo de todas estas personas durante meses. Finalmente, también respecto de la carta, yo creo que en este momento nadie sobra para Ourense en Común, en la medida en que sea consecuente y coherente con lo que se ha logrado respecto a documentos, código ético y protocolos de trabajo. Hemos conseguido, para bien o para mal, cerca de 1.500 votos. Cerca de 1.500 votos. Necesitamos multiplicar eso por 1.000 o por 2.000 o por lo que sea posible. Nadie sobra. Y es todo. Gracias. Primero de todo, moi boa tarde a todos. Eu creo que hoxe é un día vital para a política de Ourense, non para a política de Ourense en Común solo, sino para a política da cidade. E, polo tanto, Ourense en Común está nunha tesitura, nun momento importantísimo para non darlle ou non cederlle que penso eu que sería a cidade as políticas da dereita. E ese é realmente o porto ao que debemos navegar, non?
Eu creo que podemos sacar aí datos estatísticos posiblemente todos os que vamos analizando a estatística pois sabemos que o mellor non é exactamente así como algúns pretenden facernos ver, pero é que aquí non hai un problema estatístico, hai un problema político. O problema é político. E, polo tanto, os problemas políticos ou se arranxan dende a política e dende a xenerosidade ou non se arranxan. Polo tanto, para mí, neste momento, podemos impugnar, podemos ir á xustiza ordinaria, podemos descalificarnos entre nós, podemos, o que queira, valga a redundancia de podemos facer calquera cousa, pero quen gana é o Partido Popular. Eso estou completamente seguro. Polo tanto, eu hoxe a todos os compañeiros que van a preceder a intervención, pídovos, ademais da xenerosidade que outros nos pediron aos que tamén aquí estamos, pídovos respeto e respeto. Porque hai unhas persoas que con todo o bo facer que poideron intentaron aportar a este proxecto. E, polo tanto, detrás desas siglas que uns poidan decir outro, sempre hai persoas. E aquí, se atacamos as persoas, é irrecuperable o proxecto. Eu tive a fortuna, digo así de claro, de estar no bloque nacionalista galego. E só cando houve problemas persoais foi cando tiven que, ademais de problemas políticos, problemas persoais, foi cando me din conta que así era a bella política. Por lo tanto, detrás de cada un dos que estamos aquí hai un pequeno orgullo, unha pequena forma. Entón, decía moi ben Carlos antes, non me representa o non me non sei cuánto, non, señores, vamos a buscar ser generosos, vamos a intentar entre todos buscar solucións, pero desde o respeto, porque senón o entendemento é imposible. Gracias. Creo que isto é un caso máis de inmersión na realidade, non? Os conflictos danse, polo tanto, procuremos non dramatizar. Se lle damos unha boa xestión e unha boa solución, pode ser un factor de cohesión, non? E de expansión do proceso. Eu, neste sentido, creo que temos, nestes momentos, eu centraría o problema en que, primeiro, debemos asumir todos que Ourense en Común non é patrimonio de ninguén, nin de persoas, nin de colectivos, todos, e deixar de confrontar colectivos con persoas, persoas con colectivos. Creo que non hai votantes de primeira nin de segunda, os votantes son todos iguais, son votantes en libertade, e iso hai que respetalo. Había unhas reglas que se cumpriron, pero, dito isto, eu observo, e creo que é o problema que temos agora, o problema concreto, que hai unha confrontación entre o principio de legalidade, o que se votou, e o principio de legitimidade. Eu creo que este é o problema que subxace aquí e hai que diagnosticalo e darle unha solución. O problema de legitimidade, por qué? Porque hai persoas que levan desde sempre, desde o principio, neste proxecto. Eu creo que en algúns enfoques se equivocan, pero creo que é certo que en algunhas cuestións que formulan teñen razón. Cando menos no sentido de que hai unha, ahora que agora estar de moda metafísica, hai unha certa perturbación do espírito de Ourense en Común no resultado que se produciu. Un resultado que eu non atribúo a malignidade de ninguén, atribúo a que introducimos algo que é o factor de competitividade e cando se compite, a xente compite. Recoñezamos, e compitía, eu creo que non só neste caso Ourense en Común. Eu o teño claro. Entón, seamos todos honestos ca propia realidade. Recoñecemos que había competitividade. Esa competitividade, ademais, veuse un factor que engadiu ainda máis perturbación foi que compañeiros que se incorporaron a última hora no proceso e para mí non teñen menos legitimidade por eso, para mí, e foi o seu erro, non se decataron que había un certo espírito de traballo colectivo. Ben,
Dito isto, temos dúas posibilidades. Ou aceptamos o resultado que se deu, ou anulamos o proceso. E se se anula o proceso, eu creo, e a miña proposta é que, se se anula, non se vaya a un proceso de competitividade. Que todos defendamos que vamos xestionar unha lista única cunha persona que encabece, eu, a ser posible que fora muller, lo digo aquí tamén, que nos represente a todos e que nos proxecte socialmente. Esa é a proposta concreta que fago. E, desde logo, eu non creo que sexa unha saída andar mutando postos nas listas, porque eso sí que vai restar legitimidade e non vai haber ni Dios contento. No, vamos a ver, ao fío do que está falando Alex, eu penso que Marco nos deu a pauta, o sea, a carta de Marco o di todo, o di absolutamente todo. Eu coñezo a Marco, é amigo meu, e aparte que foi o mellor pinchadiscos que tivo Ourense dos últimos 15 anos que eu levo vivindo en Ourense. Entón, Marco di claramente, o sea, e un pouco na intervención de Alex está a historia. Unha serie de xente non entendeu o espírito de Ourense en común, deu as súas pautas, foselles a man, efectivamente, espurio, cando dixen outro espurio, porque eu estive nos 2 días aos arredores, e a xente eran grupos de 8 ou 10 persoas continuamente, cos avós, cos fillos, cos rapaces, e iso non é tipo desta xente que está aquí que é o espírito de Ourense común, porque 2 días antes, cando fixemos o debate dos candidatos, estábamos 10 persoas. 10 persoas aquí para escoitar o debate dos candidatos. O sea, o interese xeral en todas as asambleas que fixemos nunca hubo máis de 30 ou 40 persoas. Entón, non é normal que de súpeto haxa ese interese por Ourense común. O sea, por tanto, mantengo o despurio porque é verdade, porque además o termo escuro quere decir eso. Entón, efectivamente, Marcos dixo, a mí avisaronme, eu avisei aos meus, di a pauta, 1, 2, 3, 4 falsos cálculos, con que teñas alguén que manexe as matemáticas, está, pero eso non é o espírito de Ourense común. E aquí está, aquí o plantexo Alex. Entón, aí temos un problema. E cando decía outro día Lenin que temos que dar unha solución. Que temos que dar unha solución na que saíamos, na que haya a menos sangre posible. Aquí tal, pero aí temos que nos por de acordo. Pero, desde logo, tal como están as cosas, non responde ao Ourense común. Eso é evidente. Eso é evidente. Entón, deixando bien claro, efectivamente, que aquí hai xente a título individual, pero que todo o mundo ten a súa ideoloxía, todo o mundo ten a súa ideoloxía, só que uns están máis organizados e outros menos organizados, pero que non nos equivoquemos. Esa pelexa de os cidadáns contra a xente que está nas organizacións políticas, porque non podemos meter as organizacións políticas toda a xente do mesmo. O sea, non é o mismo a corrupción institucionalizada que en unha organización saia un corrupto ou unha corrupta, porque todos son, porque as condiciones subjetivas están así. Pero aquí hai organizacións que están corruptas institucionalmente, e nós temos que formar aquí unha fronte para pelexar contra ela. Xente que está organizada políticamente, xente a título individual, xente organizada vecinalmente, culturalmente, asociativamente. Entón, por favor, e o grupo de comunicación, e cando salen nos medios continuamente que hai unha pelexa entre a xente que está aquí a título individual e a xente que está organizada políticamente, que se faga unha nota de prensa e se diga, por lo menos unha descarga, al menos de certas organizacións políticas que aquí están presentes participando en estas e en outras movilizacións, como vamos a ir o sábado ás marchas a Madrid, e estamos en mil historias máis. A comunicación e a información que está saindo en prensa, que levamos varios días con este tema, bueno, estamos tendo unha situación que antes tamén sucedía, pero que non era preocupante, porque a información que saía, bueno, pues non era tan terrible, non? Agora estamos tendo unha información que está saindo que non está saindo do grupo de comunicación, porque lo quede claro, non está saindo do grupo de comunicación, está saindo pois porque a rolda é aberta, entón calquera pode miralo, porque este paz é completamente público, entón calquera dende a súa casa pode estar mirando como se toma acta, e entón pues, calquera jornalista, non quero poñerse a calificativos, pode escribir o que considera. Entón, eu non creo que sexa negativo, pero só quero dicir, é negativo porque non estamos comunicando estrictamente o que queremos e iso é negativo desde o punto de vista colectivo, non? Digo que non creo que sexa negativo que se siga facendo todo transparente como se facía. Outra cosa é que agora están saindo cuestións delicadas e, bueno, non nos pode gustar máis ou menos o que saia. Pero eu quero insistir en que non está saindo do grupo de comunicación, que iso é importante. Vale. Recollo que como está a Manuel de que temos que enviar unha nota concreta e faremos. Vale. E logo, respecto á segunda cuestión que eu que comentades agora nos últimos intervencións, o 3 ou 4, eu, claro, como a vos digo, a nivel persoal, a situación que teño non é de falta de legitimidade das persoas que se presentan. Efectivamente, tamén concordamos todo o mundo en que calquera persoa se podía presentar, incluso xente que non aparecerá por aquí nunca, non? Perfectamente. E,
Claro, é certo que tiveron que asinar un documento no que concordaban e apoiaban completamente o que implica o Ourense en común. Para mí o conflicto non é a falta de legitimidade destas persoas e nin sequera diría que sexa unha falta de legalidade en como se levou ao proceso, porque é certo que aparentemente non hai un conflicto con respecto ao regulamento. O regulamento aprobouse como se aprobou, houve un debate no que xa se deu as cousas que podían suceder e as que non, e saiu adiante dese xeito. Para mí o problema está en unha cuestión de confianza, basicamente. Temos agora mesmo, eu creo, personalmente digo, non quero falar por ninguén, personalmente levamos meses de traballo nos que o espírito de fondo era que íbamos a cambiar as cousas como se estaban facendo, non? E iso implicaba cambialas primeiro dende dentro, interiormente. E eu creo que aquí este é o punto clave. Personalmente creo que non foi así nas votacións de sábado e domingo. Vale. E, bueno, pues como non foi así, agora temos un problema de confianza. Non teño a solución. O sea, creo que o tema é restablecer a confianza. Como? Nin idea. Podería dicir que hai algunha das propostas que se dixeron, algunha que enviou un compañeiro que non teño claro tampouco, como Víctor, que enviou por email, aínda que é certo que é refacer unha lista que xa saiu e que é delicado tamén. Non sei, non teño claro cal é a solución, pero sí que creo que o tema de confianza é fundamental, porque senón non podemos seguir, Personalmente digo, eu creo, non me sinto capacitado para seguir. Depósitos de confianza moi importantes. Fixémonos para redundancia confiados. Eu creo que aquilo que imputades a Xosé Mosquera e a Compromiso de Galicia non é un elemento de fractura desa confianza. Realmente, esta é unha cousa miña que choca porque ves desafirmando moitísimos. Eu vexo as cousas desde unha perspectiva de que efectivamente temos un corpo todos que producimos a expectativa de que podemos cambiar as cousas. Somos unha esperanza para Ourense. Eu creo que há esperanza de renovación, de limpeza democrática en termos xerais, e que tamén fixemos confianza na xente. O voto da xente ten múltiples razóns. Ten múltiples razóns e cada moi diferentes para votar a Xosé Mosquera, que a Miguel Doval e a outras que son diversísimas, moitas, diversas. Pero eu creo que basicamente o que move o voto, a parte do impulso particular que nos moviliza a propiciar que sexa favorable a un e non tanto a outro, é que o proxecto no seu conxunto ilusionou. Por iso eu creo que estou en tan desacordo porque dixo outro día Xosé Manuel. Tanto. E empezamos a asustar, empezamos a perder a sensación, a ter a sensación de fraude porque se nos está desvirtuando, pero non nos desvirtúa Xosé Mosquera. Desvirtúa, e o tipo converte en despizo, por así decirlo, o feito de que nos asomamos a xente e hai 1.600 votos que son diversos, son plurais e teñen razóns que se cadran. Non son as nosas razóns, pero iso é así. Fomos atrevidos e deu ese resultado. Como recuperamos a confianza? A opción que dio Alex é correcta, válida, pero é desfacer tamén algo que tiñamos previsto. É a ir a algo que resulta moi práctico e da que nos soe a vello, que é reunirse e propoñer candidatura. Mirade que eso é un esquema que está descriticando o que estamos criticando. Esa é a cuestión. E se queremos confianza, pois temos que facer depósitos de confianza, e haber xestos, naturalmente. Pero non é fácil. É a través dos xestos, é a través do falar pausado, é non facer críticas, a non facer exames. Non facer exames, temos que presumir que somos adherentes a estes dereitos. Como non facer exames, por favor? Que alguén dicía a autonomía. Entón, eu chamo a confianza, a pensar que aquí ninguén sobra, realmente ten un respaldo.
Vale, gracias. Ten a palabra Miguel. Boa tarde. En ningún momento quero falar apuntando o dedo a ninguén, porque todo o que me parece o máximo dos respetos. Entonces é unha visión, a millón desde o helicóptero, desde arriba. Primeiro, reiterar que outro día o meu posto dirixindo a decisión desta asamblea, hoxe reitero outra vez en máis veces, porque os ataques persoais ao mellor non son aquí, pero son desde fora nos medios de comunicación, onde hai estou obsesionado o ser alcalde de Ourense. É dicir, levo 30 anos nos movimentos sociales e desde fai unha semana entrou unha fiebre por ser alcalde de Ourense. Entonces, pois, eso é un erro, é un ataque personal, e quero deixar claro. Por eso, ese posto meu, pois, quero salirme desa lista, deixado a disposición de Ourense en Común. Porque Ourense en Común, esa filosofía é unha filosofía de confianza, que participamos dela, e para facer unha comparativa, porque nos entendamos. Eu vou a unha asociación de baile galego, e chega alguén da fora, e me quere facer bailar tangos. Entón, non, é unha asociación de baile tradicional. Na carta de Marco Valerio, nos comentarios que fai a xente outros días, que fai hoxe, sempre establecemos unha comparativa con, e saben a reducir, sempre grupos políticos. É dicir, que isto non teñen sentido grupos políticos aquí, que isto é un grupo de xente que lle gusta un proxecto e que son persoas individuais que a súa opinión, boa, mala, regular, como a mía, que pode ser totalmente criticable, pero somos persoas. E iso detectámoslo en cada acción que facemos. É dicir, eu cando vou a visitar un barrio particular que é Ourense en Común, vou eu e tres máis. Cuando hai un documento importante a unha asamblea, de repente aparecen 100 persoas. Eso chama atención. Non inventei, eso vímoslo todos os días. Entonces, creo que ese espírito non se entendeu ben a Ourense en Común. Non teño problema en baixarme, en dar 20 pasos para atrás, en reconducir o tema. Principalmente me preocupa se teño que ir a unhas municipales ou non teño que ir a unhas municipales. A mí levo anos traballando por Ourense e sigo traballando por Ourense. Desde un sillón ou desde un barrio ou desde unha rúa me dá o mesmo. Entonces, non me preocupa os plazos, me preocupa que isto volva a coller forza, volva a sementar ilusión, porque desde logo dimos un batacazo a ilusión, dimos un auténtico batacazo. É dicir, o que outro día familias enteiras que me dicen, Miguel, non votei nunca, e vou votar porque me gusta eso. Esas mismas, hoxe me dicen, Miguel, eu non vou votar máis. Entonces, eso é a realidade da cosa. Un planteamento que formacións políticas versus está claro que... El compañero Alex comentó que se han cumplido las reglas, que los votantes que vinieron fueron votantes en libertad. No estoy de acuerdo. El compañero Carlos ha dicho que aquí no se ha desvirtuado nada, se ha desvirtuado bastante todo. Vamos a ver, aquí no estamos hablando solo de un plantillazo, no estamos hablando solo del incumplimiento de un reglamento. Ya se vino el otro día. Aquí se está hablando de unas prácticas generales. Hablando de gente que ha venido en un grupo, que ha llegado hace poco aquí, ¿vale? Y no quiero centrar solo la exposición en este grupo, hay más grupos y hay más gente que tampoco las prácticas pueden ser las más adecuadas, y todo eso hay que ponerlo en cuestión. Pero bueno, para mí lo más flagrante es lo que ha pasado aquí. Aquí se ha venido con una estrategia política, porque lo viste de Gallego, es decir, esto es estrategia política. Y una serie de prácticas en cuanto al comité electoral, en cuanto a traer gente de fuera a la votación, en cuanto en el reglamento de primaria, en las negociaciones se dijo, oye, que no venga nadie de fuera, ¿vale? No está puesto, pero se dijo. Mira la idea. Yo te preguntaba, es que eso no viene en ningún lado. El tema de querer liderar un proyecto que no sea interiorizado, es decir, el reivindicar y ya pretender poner una persona en cabeza cuando no se ha interiorizado el proyecto. ¿Vale? El total desconocimiento y desatención de la ética y el compromiso
que es jefe de este proyecto. Entonces esto da una visión de instrumentalización del proceso. Y es más, según lo que estoy viendo estos días, una instrumentalización incluso de la gente que los acompaña dentro del partido, porque hay gente que está ahí dentro y no se ha enterado de nada, o no lo sabe, o sufre las consecuencias de esto, ¿no? Entonces, yo no sé si es que o no se ha querido entender o no hemos sabido enseñar o mostrar qué es lo que era esto, ¿vale? Los errores pueden venir por muchos sitios, pero al final no es una confluencia de lo que esto pretende ser y lo que se ha venido aquí a hacer, ¿no? No se sabe lo que es la participación. Participación es lo que ha hecho cientos de personas o un centenar de personas desde hace meses y es venir a currar. El 70% de la gente que se ha acercado, que están en candidatura porque se le ha casi obligado. La gente no se quería presentar y está en candidatura. Es el caso de Guillermo, imagínate, ¿vale? Entonces, llegar de pronto, presentar candidatura y el liderazgo, eso es no enterarse de lo que es la participación. La participación no venía a currar, venía a los barrios, venía aquí. Entonces, yo creo que, de verdad, es decir, aquí ahora hay que buscar una salida digna. La salida digna, para mí, es y honesta y de compromiso y de generosidad, es que las personas que de verdad ven que se están causando un problema porque no hay confianza en ellos, ¿vale? Porque den un paso atrás y no se presenten en la candidatura. Si tanto se cree en este proyecto, creer en el proyecto significa lo que ha dicho Miguel: yo doy un paso atrás y que vaya otro compañero. Si de mí se duda, yo doy un paso atrás, que siga otro compañero y yo voy a seguir trabajando en él. Y de esa manera os ganáis la confianza, trabajando aquí, pero no estarlo queriendo liderar el proyecto. Vale, tiene la palabra Monse. Vale, eu como me sentí aludida polo que dixo o compañero, vou explicar porque a mí non me representa o cabeza de lista. Sencillamente porque, aparte do que pasou nas votacións, o día siguiente se apollou o protagonismo. Quero que me explique nos minutos que me quedan porque o día seguinte dio 2 entrevistas á prensa sin saber se podía ou non podía dalas. Que non nos explica aquí a todos, porque eu, como os demais compañeiros, paso a paso, perde esa confianza por esas cousas. Entón, que non lo explique, porque o día seguinte se dan 2 entrevistas á prensa, por favor. ¿Vale? Sí, pero que me expliquen los minutos que me quedan. No, la cuarta. Eso significa que non sabía o que era Ourense en común. En que consiste? Este non é un método. Se pode plantear unha cuestión de orden. Claro, que non se pode poñer os compañeros manteñamos certos esquemas. Vamos. No, es que pide cando. Claro, por eso xa. A ver, por unha banda, é moi por partes. Primeiro, aparte do grupo de comunicación, o chamamento que se facía de que o grupo de comunicación está parado é precisamente por unha acusación directa na Asamblea de que había persoas candidatadas que estaban participando no grupo de traballo. Por lo tanto, e como evidencia que unha cousa, vou a usar a metáfora de Carlos, unha cousa é participar e outra cousa é implicarse, non? Participar a liña cando pon un ovo e implícase o corvo cando pon o chourizo, pois é a evidencia de que non hai xente implicada. Hai xente participando, pero non hai xente implicada. Porque o grupo de comunicación, a día de hoxe, está baixo mínimos. É a evidencia de tan sincero como ten nas redes sociais ou ver que nós non estamos controlando os tempos de comunicación. Deixando ao marxe que se cumplan os protocolos, ¿no? Que eso tamén. Entón, eso por unha banda. Despois, eu respondendo a Óscar, que dixo antes que o que existe aquí é un problema político, non estadístico. Eu son de letras puras, de verdade, pero eu, ao ver os datos, para mí é un dato, o sea, é un problema de datos, o sea, é un problema estadístico, é un problema onde os datos non minten.
e deixa bastante claro unha práctica. E aquí é onde ven a análise da situación, non? É dicir, é legal, é dicir, aparece no regulamento que eso se incumple? Non, porque no regulamento non aparece. Por lo tanto, non hai problema, non? Pero, e un pouco respondendo tamén o ataque que se lle facía ao compañeiro, que lle facía a Monse, de que a mí non me representa. Eu creo que cando Monse está dicindo a mí non me representa, o que está dicindo en realidade, e sí que ten toda a razón Alex, é dicir, que hai un conflito entre legalidade e legitimidade, non? Eu vou a poñer o exemplo de que imaginadevos que sae Mosquera ou de primeiro e non hai esa estadística, non? E non hai esa estadística. A min, pois seguiría sin ter unha afinidade con él. Por qué? Pois porque non o vin currando, porque non o vin aquí, pero é dicir, pero é legal, e bueno, e é legítimo, non sei como conseguiu ese capital simbólico para que lle vote tanta xente, sin estar aquí, pero conseguiu. Entonces, bueno, adiante, ese é o caso 1, non? Pero ese caso non é así, é dicir, hai un caso onde hai datos manifestos de que as votacións están trastornadas e ainda por riba incúmplese protocolos dentro da propia organización recoñecendo que non os coñece, recoñecendo que chegou fai moi pouco tempo e recoñecendo que non coñece ni sequera a estrutura da organización. Por lo tanto, é unha evidencia a todo pleno de ilegitimidade, non? E, bueno, 30 segundos. E xa para rematar, están saindo 3 solucións, ou eu, que me corrixideme se non é así. Está saindo unha solución que é a que está promovida un pouco por esta parte, que é a subir a lista, non? O rollo de que, bueno, as votacións xa están e que vamos a facer, non? É dicir, agora sería peor o remedio que a enfermidade. Hai outra que é rachar as primarias e ir a un consenso. E eu, de verdade, onde vou, é o que apuntaba David, a confianza. É dicir, a mí non me vale ninguna das dúas. Directamente non me vale ninguna das dúas. E eu lanzo a miña terceira. E é dicir, non nos presentamos as eleccións municipais e volve a confianza, porque desaparece o interese. E entón vamos a ver quen de verdade está aquí por un interese transformador e quen está aquí por un interese electoral. E vamos a falar de 2 tempos, un tempo electoral e un tempo social. E ademais, o deixo aquí cunha frase que escoitei onte nunha entrevista de David Dascur. E é dicir, as esquerdas, e as esquerdas institucionalizadas pensamos ou estamos cometendo o erro de que o importante é administrar o existente. Non, e o que temos que facer é transformalo. E non vai haber solución posible que saia daqui pura con confianza se non pasa por non presentar as eleccións municipais. O día seguinte, vamos a ver cantos estamos aquí. O primeiro que escoitei cando entrei pola porta que cheguei tarde foi que, palabras parecidas, estaba falando co compañero que está aí enfrente, era que non se podían, máis ou menos, vale, que non se podían sacar conclusións, que non se podían poner generalidades e tal. Entón, eu sentei-me aquí, o primeiro que preguntei era se alguén se falara das plantillas, que había plantillas. E incluso me dixeron, que moito non se falaba, pois, vamos a ver, aquí o que houve son 2 plantillas. Vale, pues mira, no sabes, si ninguén me come... Si queréis pedir palabra, pide a gente, o por vale, por favor, Sí. Xulio, por favor. Eu digo porque teño probas que eu vi que hai 2 plantillas, que alguén fale e que me demostre que hai máis, sin ningún problema. Entón, temos un problema, o tema das plantillas. Eu que tuve no seu momento que participei moi pouco, porque tampouco tiña moito tempo, participei no 15M e a partir de aí, un par de anos despois, entrei nunha organización política, estou afiliado a Nova. Entón, eu presumo de ter arte asamblearia. Teño arte asamblearia do 15M e teño arte asamblearia das organizacións políticas. Entón, facendo un pouco de memoria, eu creo que hai que analizar ben a situación. Eu, a primeira cousa que fiz cando se aprobou o regulamento de primarias foi preguntar en que quedara aquilo de un voto unha persoa. Un voto unha persoa. E un voto unha persoa, un voto, transformouse nunha persoa 8 votos. A mí aquilo me dio moi mala espina. Pero, bueno, falando con xente, había xente que me dicía, no, confianza, consenso, vale, bien, pues aí queda. Pero a miña mala espina estaba aí. Como se demostrou despois, co tema das plantillas,
ese foi un elemento consciente ou inconsciente, non sei quen o defina, que facilitou eses mecanismos. Entón, eso me leva a pensar, non teño probas, porque non me podo afirmar, pero sí que o penso, de si realmente a folla de ruta de algúns dos actores que participan en Ourense en Común, sexa desde ese momento, sexa desde un momento posterior, xa estaba dirixido ao tema das plantillas. Porque se xa era así, entón xa é moito máis grave que non había culpado das plantillas, senón a existencia dunha folla de ruta previa que se culminou co tema das plantillas. Iso me parece moito máis grave. Outra cousa que tamén me parece grave, a men de tema plantilla, a men de tema carretaxe que se comentou outro día, é o tema de que houve plantillas non para elixir a un ou para asegurar a dous, non, houve plantillas para copar a presencia de Ourense en Común no Concello. Non foi un ou dous, o objetivo era copar, porque elixir a 4 non vamos facer aquilo de exclusión, non vamos sacar maioría absoluta, penso. Vale, e elixir a 4 se cadre a totalidade dos que nos están no Concello. Vale, eso me parece tamén moi grave. Representatividade, legitimidade, legalidade e representatividade. A min non vai ter a miña representatividade que non cumpliu cos principios a toda hora. Vale, subí. Leni. Vale, pois, bueno, eu primeiro que nada queria decir que, bueno, a Asamblea do Martes non estiven, porque estaba por aquí, bueno, primeiro dar vos os parabéns a todas por o esforzo dialéctico e de tempo que estades facendo con todas as asambleas a semana deste calado. Medio fresca e da igual. Pero parabéns porque isto é duro e é grosso. Como non sei moi ben, seguín o paz, pero non sei moi ben como transcorreu a asamblea pasada, vou coller a dinámica que está tendo agora mesmo Miguel, de decir, pois, mira, o posto número que quedara na lista está aí en riba. Eu fago exactamente o mesmo, boto a Leticia Piñeiro na mesma cesta, non? Porque hai unha frase de Gramsci que ademais acuñou Martiño en algún momento, de Gramsci e algo parecido tamén Liber Contré, que cando o vello non acaba de morrer, o novo non acaba de nacer e no medio saen monstruos, non? Pois iso que temos agora, este é o noso monstro, pero polo menos é un monstro que bueno, nos que lle miramos a cara e non lle temos medo, non? Que estamos aquí todas dando a cara. Eso para empezar, para ben. Entón, como non lle temos o medo ao monstro e o que estamos creando é algo novo nas prácticas, porque é verdade que as antiguas prácticas políticas de políticos ou, quero dicir, na que unha persoa dunha dirección pois ten algo máis que decir que unha persoa mellor das bases, pois aquí se está rachando con todo. Queremos facer que isto, ademais, se copie para fora e que a xente o faga desta forma, que os partidos políticos de fora de aquí que o fagan tamén, que empecen a implementar e empecen a aplicar. Entón estamos creando un algo novo e temos que enfrentarnos a ele. Vale, guai, enfrentémonos, non? Que non haxa menos, non? Porque estamos ponendo unha solución, a que sexa esta boa, non sei cual é. Eu levo varios días, todos os días, igual que vos seguramente, pensando en cual é a solución. Pois, probablemente a solución que está apuntando Martiño, si ben non é unha solución ideal, porque se nos queremos presentar, o sea, se nos quixemos presentar as municipais para facer un freo da dereita, non? Claramente, non? O Partido Popular que ten tantas posibilidades de sacar maioría absoluta, non? E ademais, a ideoloxía, ainda que tú fagas un traballo de rúa, de fora da institución, vale, fora da institución, parte do que a superestructura ideolóxica do sistema se crea na institución. Entón, quero dicir, tú estando na institución tes unhas posibilidades de chegar diferentes, pero ainda así, a min eu sumo a proposta de Martiño perfectamente, quero dicir, non sei qual é a solución, pensei non moitas veces, falei con amigos, falei con amigas, falei con familia, pero non sei, cada vez que penso algo, boto para atrás o meu pensamento. Pero me vale esa solución, si con esto retomamos a confianza, a falta de confianza que temos agora todas e que todas desconfiamos e que tal. E antes de que termine o meu tempo, quería enviar unha lanza ao que dixo José Manuel de que, bueno, os partidos políticos non actúan per se con mala fe, e eu estou completamente de acordo, e a máis que enviaron a lanza a Esquerda Unida, que me consta pola miña cercanía
non milito en Esquerda Unida, e explicaba na prensa, sí, termino, pero por a miña cercanía me consta de que se houve máis prácticas nestas primarias, desde logo non fui con Esquerda Unida e quería simplemente ir aquí. Tiempo na cuenta. Vamos, comentando. Ben, bueno, cando votamos hai dous tipos de intencionalidade de voto. A primeira das participacións de intencionalidade de voto son a 8 candidatables. Aí vemos que cando analizamos a media dos 8 candidatables sobre os votos válidos, temos 188 de media. E, polo tanto, a desviación típica son 156, quere isto dicir que había candidatos aos que se lle votou moi pouco e candidatos aos que se lle votou moito, e o coeficiente de variación que o coeficiente que nos di se a mostra está homoxeneizada ou os datos son heteroxéneos, aquí os datos están heteroxéneos. E, polo tanto, iso é o primeiro que sabemos, que hai a 3 persoas onde se agrupan o 72% do voto, o 72% de 1568. Esas 3 personas son Xosé Mosquera, Miguel Doval e Lito, 68%. A partir de aí temos que saber como se distribúe ese voto en función da variabilidade do voto. Que se fixo? Pois o que se fixo foi coller a media e restarlle o voto que tuvo cada un a media, e nos daría aquí 2,46, 2,18, 95, e en valores absolutos ese diferencial o que se lle fai é o porcentaxe, e o que nos dá é o seguinte, nos dá que Mosquera e Doval non teñen diferencias estatísticamente significativas en canto a movilización de xente, e si Mosquera e Doval con resto dos compañeiros. Isto só nos sustrae a primeira dos resultados, que non existen diferencias estatísticamente significativas descriptivas, estadísticas, entre Mosquera e Doval. É dicir, si podemos ir á prensa e dicir que fulanito fixo unha cousa, poderíamos ir á prensa e dicir que fulanito fixo outra cousa con respecto a esta variación. Entre os 3 primeiros candidatos entre os 3 primeiros candidatos, Mosquera, Doval e Lito agrupas o 72% do voto, e esas variacións entre candidatos con respecto ao resto son altísimas. Por lo tanto, a conclusión que se extrae aquí é que hai un moi alto nivel de movilización por parte dos 3 primeiros candidatos sin diferencias significativas entre os 2 primeiros. Con respecto á segunda das... A pestañeña da baixa. Sí. Se analizamos a moda do valor que máis se repite en cada un dos candidatables con respecto á lista, a eso ya agrupamos o que aquí son listas de persoas non adscritas, listas de persoas espacio AGE, listas do espacio compromiso. Pasamos, hai que levarlo para ali porque está opción. Vale. Aí, en lista de espacio Esquerda Unida, hai 3 opcións na lista. Hai un espacio de Compromiso por Galicia, onde sabemos cal é os valores que se lle foron adxudicando. Un espacio, a diferencia é que na opción 3, que no primeiro Martiño Doval, segundo Martiño Ramos Ledicia, Martiño Ramos Doval Charlie, está bipolarizado máis o voto dentro do terceiro dos espazos, pero, sin embargo, sí que está co mesmo modelo de traballo en cada un dos espazos. A metáfora do cuco que fai o nido, eu a sensación que teño, máis alto, a sensación que eu teño é esa, a do cuco. Que o constituo digo con todo o respeto do mundo, fago para explicarme. Cando Martiño falaba da legitimidade, e o órgano que mandou, a ver cantos quedan aquí, eu non quero que suceda eso baixo ningún concepto, pero eu tomo como válida na medida de que quen non ten interés de ningún tipo, a mí parece triste que teñamos que calcular as estadísticas nun plan deste tipo nun proxecto cidadano. Son exemplares, perfectas,
Pero para min, escarállame todo o que me trouxo aquí desde o primeiro día, e incluso antes de que existira Ourense en Común me mobilizaba. E non son sospechoso de ser crítico con ninguna formación política, con ninguna. Estou en varios proxectos, algúns deles atascados, por os motivos que sexan, donde tamén está compromiso por Galicia, sabes? Están atascados porque non se sabe ver o que é un proxecto cidadano. Non vou entrar en cousas concretas que estén fora do Ourense en Común. Porque hai xente que chega a proxectos determinados e ven con ansias presidencialistas ou si coloco a este ou a outro. E non pretendo deslegitimar nada, é dicir, todo o que sucedeu probablemente non, de facto é legal, pero contradice por completo o que aquí se plantexaba. E claro, ao final, xa remato, o que se establece aquí é o seguinte: partidos versus cidadanía. Creo que está claro quen ten a razón, ao menos para mí. Si non se plantexara, non habría ningún problema, pero é que se está plantexando. E agora, para min, calquera solución que pase, pasa porque a imaxe que manda Ourense en Común é unha imaxe de cidadanía, un proxecto cidadano, non dunha formación política, nin de compromiso, nin de Anova, nin de ninguna formación política. Bueno, olímpicamente, pasando dos medios de comunicación, a sensación que ten calquera que participara desde o primeiro día neste proxecto, que foi aberto, que se convitou ás formacións políticas, as formacións políticas terán que saber o que fan para que non chegamos a esta situación. Sabes? Isto é legal, iso sí é verdade. Vale, ten a palabra Óscar. Vale, o primeiro que debo dicir é non volver a estar aquí repetindo os argumentos do outro día. E que non quero insistir no tema dunha organización de procedencia, tampouco, en modo alguno, porque a organización de procedencia, o único que servía era que habían elegido un candidato e eu fui respetuoso con eles hasta o día que se adoptou a decisión de participar aquí. E esa é a razón porque teña escasamente un mes de participación aquí. Non hai outra. É dicir, así como foi un respetuoso que aquelo, solo con eso. Tamén debo explicarme a algún que preguntou expresamente que eu recoñezo que se cometeu o erro de atender a esa xente que insistía no tema da comunicación. Evidentemente tamén captaríades que desde que eso está claro non hai nada, nin habrá nada, porque eu levo suficientemente tempo no plano político como para coñecer o que hai que facer e cando toca facer. Tamén non creo que teña que pedir disculpas por a xente que participou no proceso electoral libremente, que tamén os hai, que non iban con plantillas, David tamén os sabrá, non? Entón, creo que non toca para nada pedir disculpas por eso, porque creo que era unha invitación personalmente por feito de ir, pois como candidato, e como iba candidato Miguel, eu xa comentei aquel día que o feito de que houbera probablemente competencia por quen era o candidato estimulaba máis a participación na Casa da Cidade de Ourense que noutros sitios que non houve ese grado de participación porque algunhas das cousas estaban resolvidas. Vale, gracias. Emilio. Como moitas cousas se dixeron, vou nos dar por ditas e sí, porque senón estamos todo o rato dicindo bien. Eu creo que o meu punto de vista é que aquí non é un problema de persoas contra partidos, hai un problema de persoas contra persoas que non foron honradas. É un problema de confianza. A xente que tuvo unhas prácticas, cada un saberá o que fixo e o que non. Logo, creo que teño a conciencia bastante tranquila. E o que non me deixa a conciencia tranquila é esa confianza que me falta con xente. Eu hasta hai pouco pois tiña confianza en toda a xente que estaba traballando no día a día de Ourense en Común, que non era pouco, non era tanta como había aquí, claro, pero non era pouco. E había confianza, pues sabías que si unha cousa que tiña que facer a unha persoa, pois sabías que iba a estar feito, porque confiabas nesa persona. E agora hai unhas prácticas aquí que se deron, que non me vou a meter en estadísticas, non vou a meter en plantillas, nin nada, porque non é só eso, houve outras prácticas máis, que non foron honradas con respecto ao proxecto. Un
proxecto de persoas e de esa confianza e generosidade que se pedía antes, ese depósito de confianza. Eu fixen depósitos de confianza que, bueno, que se foran cuartos tiña ali, vamos, algo, e de generosidade, macho. E hoxe non o podo facer. E eu, así, neste sentido, non podría seguir neste proxecto, non me sinto con confianza suficiente como para seguir traballando, aparte que digamos, a estadística podedes ver que eu non tuve inscripción ninguna, nin a teño, en concorrer a unhas eleccións, si a seguir traballando nun proxecto forte, ou polo menos o era, que é moi práctico, ou polo menos o era, e que había moita confianza e generosidade, ou polo menos, e eu así non podo seguir tampouco, e sinto moito porque ilusionábame, sinto moito, sobre todo, pola xente que está ilusionada fora, porque creamos unha expectativa, e agora que podemos crear un pouco de frustración e de desconfianza contra calquera outro proxecto que se poda salir no futuro, pero así é imposible. Non, un lado con desconfianza, non, un lado con prácticas deshonestas, non vamos a ningún lado con este tipo de cousas. Xa non vou entrar na bella política, na nova política, nas organizacións que fixeron, que non fixeron, porque hai moitas organizacións coas que non estamos sendo honrados, non? Porque hai organizacións que non fixeron nada, e hai que tamén decirle gracias a esas organizacións que non fixeron estas prácticas, porque non foron todas, de feito non foron unha maioría, nin a maior parte, nin un porcentaxe elevado. Foron personas en concreto de algunhas organizacións que fixeron algo que está moi mal, e eu así non fixeron. Desde logo que non se entenda unha referencia de carácter persoal. Nos que eran, todo con respeto, pero me parece que sería un pouco claramente. O que pasa é que creo que non é un pouco candidato neste proceso. Non é. Isto se está a demostrar aquí, non? Eu pediría a todos unha... Primeiro, que asumamos que o home novo non existe. Aquí todos somos prisioneiros dunha estrutura mental que produce dunha estrutura social. E os comportamentos generosos e non generosos danse en todos nós. En todos nós, de maneira permanente. Por tanto, aquí non hai seres angélicos e diablos. Creo que eso é superstición. Por tanto, falemos en claves medianamente racionales. Eu nesa clave racional, creo que debemos dar unha saída a isto. Eu entendo a posición de Martiño cando propón non presentarse, e creo que sería unha boa opción para Ourense en común. Ahora, eu fago unha reflexión. É unha boa opción para a xente. Eu, de verdade, chamademe inxenuo. Eu escribí nesto hai 5 anos. Dicen hai 5 anos, está escrito. Dice, un proxecto conformado deste xeito, eu por eso me sumei, eu creo que nesta cidade, nestes momentos, ten a posibilidade de ser hexemónico. Se facemos as cousas, ben. Ten a posibilidade de ter alcaldía e conformar o traballo da institución, correxindo algúns problemas que tuvemos outros, que era que non tiñas nada detrás, ou tiñas moi pouco detrás, correxindo eso. E que eso, creo que esa acción combinada agora, nestes momentos, non a debemos votar o Río Miño para que leve a corrente. E entendo perfectamente a posición de Martín, e creo que, repito, en clave interna, posiblemente, fora a mellor solución. Entón, eu digo, é tan complicado presentarnos diante da xente, reconocer que nos equivocamos, introducindo unha cuestión como a competencia, que todos nos equivocamos, asumamos eso colectivamente e defender unha saída entre todos de maneira responsable. E creo que a saída se fixo tamén en outros sitios. É unha serie de persoas nun cabeza de lista, neste caso preferiría unha cabeza de lista, se vos repetimos, que nos representa a todos e prosete isto, porque senón o problema é que vai quedar un segmento que vai ser unha especie de partido antipartidos e do outro lado unha coalición de partidos. Oigan ustedes, levamos aquí un ano, eu creo que sería botar un traballo moi, eu, de verdade, cando, e remato con isto, cando encarguei aquí, dixo, eu estou aprendendo muitísimo. E eu non quero botar ao Río Miño a miña aprendizaxe durante este tempo que levo traballando. Me gustaría cerrar a mí. Costó mucho conseguir las 1500 firmas. 1500 firmas se consiguieron para presentarse a unas elecciones municipales. Eso lo conseguimos, ¿no? Ahora esas 1500 firmas que nos firmaron, las echamos al río Miño, que nos llega y que dejamos nuestro papel
ahí por fuera. Punto número 2. Sabíamos que iba a haber voto en bloque, por eso hicimos el Daudal, ¿o no? No estuvimos buscando la manera para que si hubiera voto en bloque se acabara con el voto en bloque. Hicimos el Daudal. Eso fue así, en esa reunión que duró un sábado entero. Y después, por último que lo tengo aquí apuntado. Los tengo doble pizarra. Por último, solo decir que hay una norma del Ourense Común, que en el momento que vienes a una asamblea, formas parte del Ourense Común. Es decir, aquí no hace falta nada más que venir y estar aquí para formar parte del Ourense Común. O hace falta algo más a mayores. Y ahí dejo la reflexión. Eu aquel sábado, cando se aprobou o regulamento de primarias, eu falei do problema que non estaba de acordo co regulamento, do problema, por exemplo, das plantillas. E se dixo, por parte de algún membro, non? Dixo, o que o faga queda retratado. Pois quedaron retratados. Cando alguén critica as organizacións políticas dende esta visión, eu non me sinto representada e non me reflexada e eu estou militando nunha organización política. Creo que o que se está a falar é de prácticas, non de organizacións políticas en xeral. E hai xente que ten organizacións políticas que realizan prácticas determinadas e outros tratamos de non facelo. E xa está, iso que se está, creo que criticando aquí, non? E dixo claro agora en vídeo, fai un pouco. Entonces, non volvamos a dicir eso de que contrapartidos ou non, somos un grupo de xente que queremos facer un proxecto o máis honesto posible de cara á cidadanía. E, polo tanto, eu tamén creo que a cidadanía, comparto con Carlos Varela, este proxecto xa lle pertenece tamén á cidadanía, considero que sí que habería que presentarse, pero o monstro, como ben decía Ledicia, o monstro está creado e está creado por as organizacións, por os partidos políticos. Non o creo máis que as organizacións políticas. Entón, eu creo que teñen que ser elas generosas, resolvan a situación. E creo que teñen que facer xa, porque se está acabando o tempo, quizás unha proposta. Eles son os que teñen que facer, recoñecer o erro, que non era esa forma de actuar en Ourense Común, e facer unha proposta que permita a confianza ao grupo que xa non temos confianza. Perdonado o resto, pero desde un pelín de confianza que tengo, pero bueno, un pelín de confianza, non podes, Óscar. Non, sabes que unha variable calquera, unha distribución de, perdonadme todo, porque sei que estou machado, unha distribución de probabilidade é continua ao largo de todo o campo de datos. Simplemente che aconsello que collas os 4 últimos, as votacións do posto 5, 6, 7, 8 e aplica o mismo que fixeches ti. Non podes, Óscar, e ti o sabes de sobra. Vou intentar ser moi constructivo, é dicir, temos un problema e é que temos que intentar buscar, atopar e confluir nunha solución. É dicir, eu creo que xa nos temos que centrar neso. É dicir, o tempo pasa, o comentou antes o compañeiro, eu creo que temos que chegar a ese punto. O punto primixenio para mí ten que ser un punto onde haxe un mínimo de empatía entre todos. É dicir, que eu sinceramente, Mosquera, eu sí que creo que tendes que pedir disculpas. E non o digo por mal, non tomedes a mal o que vou dicir. Eu sí que creo que ese sería un bo punto de arranque. Eu sí que sería bo, é dicir, e falo pola plantilla de compromiso, falo pola plantilla da nova, e as que haxa, que de verdade non vi máis, pero as que haxa, as que hai máis... É que se diz dúas tes que dicilas todas. É que eu non a sei, pero cedo xa palabra que a diga. Díxelo antes. Vale. Por anuncios podo contestar. No, o sea, o interés transformador creo que o teño xa presente, entonces cando veño aquí é por intentar acumular forzas para ganar o Concello, porque a parte do interés transformador tamén temos que estar nas institucións, considero. Entonces, eu creo que non debemos botar por terra o traballo que levamos feito aquí durante máis dun ano. Eu sou militante de comisións obreras tamén, cando me preguntan como milito nun sindicato desa clase, digo que eu que non quero botar por terra toda a sangre, sudor e lágrimas que tuveron que pasar camaradas e compañeros meus fan moitos anos para poñer en pé unha cousa tan grande, para que ahora que tiremos nós. Pois o mismo considero como Ourense en Común. Nós mesmos non podemos tirar isto. Punto final. A última intervención que fixe o día da 17 é que posiblemente vou asumir un gran da frustración. Eu decía que tiña que seguir adiante, pensamos todos, e solamente leva un minuto. O partido sempre xogan dous equipos. Volven a xogar dous equipos o partido. E o sistema electoral, as normas son deses dous equipos. Perdimos o balón. Non quero pensar que alguén o pinchou.
Concordo coa acción de Martín. Tiene que ser así, subir un grado de frustración e seguir motivando. Pois eu penso que é unha acción, non ten máis valor que unha acción persoal. Respeto todas as demais. Non presentarnos. Falta confianza, falta autoestima, falta dignidade en Ourense en común. Necesito corazón e non estatística. E ora, a citar outra cita distinta da que vimos repetido, Molière decía en el libro castelán, de que son nacionalista, el médico mantiene al paciente, el tiempo lo va a curar. Necesitamos tiempo. Nada menos. De estadística, pero claro, como saites aí, pois me obriga, porque eu cando vexo a alguén que con algo que se pode mellorar, pois teño que actuar, non? Se pode decir verdade, se pode mentir, se pode facer estadística. O que non é moi acaído neste caso é que con isos datos, utilizar estadística descriptiva, utilizar a normalidade cando o dato non cumple, non siguen a curva normal, é falar de media, falar de medias, de medianas, cando, bueno, non digo máis, son 27, o sea, non puxen a facer análisis factorial, análisis de plus, de minería de datos e tal, que se pode demostrar todo o contrario, vale? Todo o contrario, non o vou a facer. Eu iba a decir non vou ir por esa liña, decir, esa sorte de positivismo, non, de buscar nos datos unha justificación do que queres decir e poñendo que a mí sorprende, porque non sei, como dixo un compañero me acertaba, un compañero que era, de que non se pode equiparar partidos políticos á cidadanía, é dicir, tú puxeches 4 tabuas, das cales eran 3 de partidos políticos e unha que era de xente, e ainda por riba de xente era bipolar, porque había varios nomes, era a única que había varios nomes, non sei, bueno, como xa che acaba de decir con Antonio, pois non vou ir por esa liña. E vou ir a outra que creo que é onde temos que chegar todos, non? Eu concordo de pleno con Carlos, e además con Carlos levamos aquí no inicio, é dicir, empatizo é eso, é dicir, é eso, cando eu falo de legitimidade, Alex, é eso, é dicir, empatizar con unha persoa coa que levas traballando durante 6 meses, e ainda que non sean 6 meses, e unha semana, se tú estás con Esteban unha asamblea, empatiza con Esteban, porque non para de traballar, porque está arreo pro proxecto. E esa situación de desconfianza, a mí, imposibilítame para seguir. O sea, imposibilítame, pero de ninguna das maneiras. E eu só digo, e un pouco collendo tamén o que acaba de tirar o compañero, de que necesitamos tempo. Eu non creo que a legitimidade do proxecto ou a hexemonía do proxecto ou a hexemonía de transformación social gañese dentro do Concello. E máis no momento no que vivimos, e no tempo electoral que vivimos, e na aceleración do proceso histórico que vivimos. Eu creo, porque cando decides que é a primeira vez que temos algo detrás e hai unión dos políticos, a mí gustaría ver o que temos detrás e a forza que temos realmente de base e fora daqui. E igual non é tanta, igual invertimos os tempos, igual aceptamos un tempo electoral porque había unha necesidade e nos esquecemos dese outro tempo, que é o tempo da transformación. E igual debemos de volver e primeiro facer músculo e despois entrar. Pero eu creo que, obviamente, isto pode debatirse, pero obviamente, así, eu así non vou a ningún. Haciéndose la gente, ciudadanos que han venido aquí, y gente de partidos que también son ciudadanos, obviamente, que hay veces que parece que lo olvidamos, han estado trabajando, han estado creando un proyecto como si fuera bonito, porque yo cuando llegué aquí y vi el cariño que se le estaba poniendo, todo el trabajo que se estaba haciendo, me quedé flipado y me quedé. Con errores de por medio, obviamente, ha habido errores de por medio, errores que llevan a situaciones como esta, el no tener en cuenta situaciones como esta, ¿sabes? Errores, pero errores dados por la confianza unos en otros y el creer que todo iba a ser igual. Alguien te decía por ahí, es que somos muy naif y nos la han colado hasta el culo. Pues sí, señor, de alguna manera, ese y muchos más errores, se están teniendo muchos más errores, pero este proyecto se está cuidando como un niño y se está haciendo un proyecto eso basado en esos valores, en confianza, en tal, como decía el otro día, más allá de reglamentos, de cosas, más allá de vieja política. Y no solo decir, abandonamos la vieja política, es decirlo, las palabras quedan muy bonitas, pero hay que tenerlas de contenido. Y enseñar una estadística manipulada, a mí me parece que no es una manera de hacer nueva política, por ejemplo. Entonces, bueno, aquí, de lo que he dicho antes, yo una propuesta concreta. La propuesta concreta es personas de partido o de no partido que se ve que no hay una confianza en ellos, oye, presentar la renuncia.
se da de baja el proceso electoral porque ha estado manipulado y se hace, a mí sí me parecería una lista de consenso, y si lo hay. Si no se llega a la lista de consenso, es que esto no está maduro y entonces no nos presentamos. Entonces yo sí opto por intentar ir a las municipales, pero con un proceso con confianza, con garantías y sin pasar ciertas líneas rojas. Esto de negociaciones de despacho para venir aquí a votar en bloque una cosa, todas estas cosas, eso es vieja política de hoy, ¿vale? Esto es una asamblea. Las cosas las tenemos que decidir aquí entre todos y todas, hablarnos clarito, honestamente y entre todas construir. Y ahora mismo la manera honesta y con confianza de hacer las cosas bien, ¿sabes? Y como personas no nos vamos a matar, ¿sabes? No decir tú sino coño, os quedáis, golpeamos todo, pero me ha metido la pata atrás y vamos a ver. Que, bueno, temos que ter o dereito de equivocarnos, todo o mundo, temos que ter o dereito. Non, vou falar para ti, Óscar. Temos que ter o dereito de equivocarnos, pero claro, eso ten que vir despois a, pois, cando reflexionas mínimamente e dis, isto non o fixen ben, chegar e dicir, joder, pois non o fixen ben. Pero o que me parece increíble é presentar unha manipulación dos datos, porque eu diría, estou completamente aberto, eu non teño a verdade absoluta, estou completamente aberto que se digan hai máis información ou máis plantillas, todo o que queirades. Perfecto. Eu, persoalmente, diría, bueno, pues, mostrádeme, porque eu fixe unha búsqueda, non as atopei, pero como non creo que sexa perfecto, estou perfectamente aberto a que alguén mo diga. E di, mira, aplica estes filtros e tes esta. Perfecto. Pero non me equivoco. Porque, claro, para min, personalmente, se abre máis a fenda da desconfianza, que non só non se acepta que houve un erro, sino que ademais se ven a mostrar, manipulando, que houve, por si nos sirve salpicar a todo o mundo, que hai máis mierda. Non? E mira, eu, sinceramente, volvo a dicilo, creo que todo o mundo metemos a pata en moitos momentos, e non sei se é momento de confesións, podría ser, e asumo perfectamente que tamén teño os meus erros, evidentemente, pero, por favor, se imos a seguir avanzando e estamos facendo mínimamente propostas e intentando buscar solucións, vamos a facer constructivamente e non intentando salpicar a todo o mundo e máis aínda con mentira e manipulación, por favor, porque es que é un pouco escandaloso, Haciéndose la gente, ciudadanos que han venido aquí y gente de partidos que también son ciudadanos, obviamente, que hay veces que parece que lo olvidamos, han estado trabajando, han estado creando un proyecto como si fuera bonito, porque yo cuando llegué aquí y vi el cariño que se le estaba poniendo, todo el trabajo que se estaba haciendo, me quedé flipado y me quedé con errores de por medio, obviamente. Ha habido errores de por medio, errores que llevan a situaciones como esta, el no tener en cuenta situaciones como esta. ¿Sabes? Errores, pero errores dados por la confianza unos en otros y el creer que todo iba a ser igual. Alguien te decía por ahí, es que somos muy naif y nos la han colado hasta el culo. Pues sí, señor, de alguna manera, ese y muchos más errores, se están teniendo muchos más errores, pero este proyecto se está cuidando como un niño. Y se está haciendo un proyecto, eso basado en esos valores, en confianza, en tal. Como decía el otro día, más allá de reglamentos, de cosas, más allá de vieja política. Y no solo decir, abandonamos la vieja política, es decirlo, las palabras quedan muy bonitas, pero hay que tenerlas de contenido. Y enseñar una estadística manipulada, a mí me parece que no es una manera de hacer nueva política, por ejemplo. Entonces, bueno, aquí, de lo que he dicho antes, yo una propuesta concreta. La propuesta concreta es personas de partido o de no partido que se ve que no hay una confianza en ellos, oye, presentar la renuncia. Se da de baja el proceso electoral porque ha estado manipulado y se hace, a mí sí me parecería una lista de consenso, y si lo hay. Si no se llega a la lista de consenso, es que esto no está maduro y entonces no nos presentamos. Entonces yo sí opto por intentar ir a las municipales, pero con un proceso con confianza, con garantías y sin pasar ciertas líneas rojas. Esto de negociaciones de despacho para venir aquí a votar en bloque una cosa, todas estas cosas, eso es vieja política de hoy, chavales. Esto es una asamblea. Las cosas las tenemos que decidir aquí entre todos y todas, hablarnos clarito, honestamente y entre todas construir. Y ahora mismo la manera honesta y con confianza de hacer las cosas bien, ¿sabes? Y como personas no nos vamos a matar, ¿sabes? No decir tú sino coño, os quedáis, golpeamos todo, pero me ha metido la pata atrás y vamos a quitando los plantillazos del medio, respetando el que se considera el voto puro, manteniendo todos los candidatos y manteniendo la representación de la organización en la que estamos. Yo lo tengo aquí, pero vamos, yo la mandé por correo, imagino que estará en el correo. Es semejante a que fai Charlie, ¿no? Sí, o sea, pero a mí no me sobra nada, en la lista, todos somos
A mí non me sobra nada, todos contamos, todos tenemos unha opinión e todos tenemos un valor. Pero non sei, si que te la paso a ver si está... Vale, a ver se nos aclaramos. Entón, temos, vais a votar primeiro se abandonamos a carreira electoral, segundo, se esa variante xa nos vamos, non é porque se esa miña, pero é así. Despois, si non, si seguimos, votamos a lista actual, si se mantén ou non. No caso de que non se manteña, hai tres propostas. Unha, que é a de reorganizar a lista en base aos plantillazos detectados. Outra, ir a unha lista de consenso, non? E outra, e non hai outra. Ir a unha lista de consenso con las vacas. Bueno, vamos a ir por pasos. A ver. Eu creo que a Asamblea hoxe non está madura para facer votación. Penso eu, eu creo que, o sea, eu espero, primeiro, a mí gustaríame que os movese aquí, pois efectivamente, todos somos necesarios, pero eso, o sea, non sei, creo que para votar todo eso... A ver, por favor, Hugo Vizquenda, que quera pedir, pida un minuto. Utilizando os protocolos de toma de decisións e a votación, se recordades, non é a primeira ferramenta que temos para tomar decisións. Claro, entón teríamos que... En a actual votación de sí non... No, pero hai varias propostas en riba da mesa e non son, digamos, bueno, poden ser complementarias en algúns aspectos, pero temos o consenso como unha ferramenta. Además, si queremos votar. Para regular o protocolo de armar. Non podemos ir a un sistema de competición, temos que ir a listas de consenso entre todos, decidir unha lista e puxen o exemplo de AG no seu momento nas autonómicas. Se dixo que eso era cochambeos de partidos políticos para por os seus. Agora chegamos ao punto no que nos damos conta de que o mellor hubiera sido unha solución facer unha lista de consenso que nos representase todo o mundo. Vale, chegando a ese punto, simplemente contestar o que decía Xulio das plantillas, remato xa moi rápido. Hai plantillas, aínda que con menos votos unhas que outras, hai plantillas de Anova, plantillas de intención de voto, Anova, Compromiso, xente independente que hai dúas listas cruzadas, Podemos, hai de Esquerda Unida, que eu non considero plantillas, senón intención de voto, pedir o voto, simplemente. Pero resulta que aquí acabe votando todo o mundo, acabe, quizás sei que tendes dereito, pero aquí hai xente que veu por primeira vez, imaginade que isto se decide por eso. Eu suxeriría que hoxe votación non. Estamos buscando ese consenso, esa empatía, ese punto de encontro. Non, de competición, eu de verdade. Xente, quedamos 8 minutos. Estades sendo cronometrados a 30 segundos. No, yo creo que en estas condicións deberíamos darnos un reposo a ver se somos capaces de trazar unha línea, unha folla de ruta mínimamente consensuada. E desde logo digo unha cousa, se ao final decidimos votar e votamos, eu creo que votar propostas que significan estigmatizar a uns compañeiros frente a outros, creo que, de verdade, honestamente, non o deberíamos hacer. É dicir, de anular a lista, eu creo que hai que anular a lista. Porque non é presentable, ademais, ante a xente, dicir, anulei a lista para iso. E derogación de cargos ante incumplimiento dos principios, porque ese é o noso máis polo compromiso cara as obras. Creo que se se incumplen os principios e non somos que de articular mecanismos de control e de derogación, que era o noso compromiso, mal vamos. Logo, fago unha proposta de consenso no primeiro punto, porque eu sí que creo que votar pode ser un desastre. Unha proposta de consenso no primeiro punto, que foi unha proposta que fixas antes, que foi que decidamos non presentarnos se non somos quen de encontrar unha solución que cumpla cos principios. A realidade desta. Eu penso que isto hai que facer e hai sobre propostas concretas, unha é abandonar as municipais, outra impugnar a lista, outra lista de consenso sobre a propia lista e outra de consenso, o sea, que a tomaría a Asamblea e unha
consenso que tomaría a propia Asamblea ao marxe da lista. Entón, ya temos 4 temas aquí, dixemos 3 ou 4 días, a fin de semana, botemos unhas cerveixas, e a próxima semana fagamos o TV. Bueno, ves que viña. Totalmente con José Manuel, tamén vendo que hai esa total problemática. Eu creo que sería positivo por todos que se aquí se está notando ahora mesmo esta asamblea máis forte que aos ciudadanos ou que sexa, que aquí queremos decidir, pois mellor é algo positivo que se elabore a lista para que todos se sintan representados, para que todos... O de pedir perdón de Xulio, o de David, de que non hai confianza e de que precisamos, creo que debe as persoas, o sea, as organizacións ou as persoas, o que sea, que crearon un monstro, mellor podrían traer unha proposta que salve a confianza. Falla confianza. E se non hai confianza, a proposta pode ser marcharnos todos, podemos votar, pero o día seguinte mellor aquí non aparece ninguén. Entón hai que ter cuidado, porque a proposta ten que ser... Llegar dúas opcións brutais, que, por unha banda, abandonar a carreira electoral, por outra banda, impugnar a lista que saiu das eleccións, e dentro de impugnar a lista que saiu das eleccións, si sale que non se impugna, pois nada, pero si se impugna, as posibles solucións, e é unha lista de consenso, que é o que falaban Alex e Charlie, non? Sí. ¿Puedo matizar la propuesta? Vale. La propuesta sobre la lista de consenso era partir de la propia lista de candidatos, en principio, con las vacas de las personas que se dirán de baja, ¿vale? E incluso tener en cuenta la medida los propuestos de la gente. Abandonar o tempo electoral, outra proposta que abandonar a lista, que saiu das eleccións, outra proposta que facer unha nova lista de consenso, pero sobre a lista que saiu das eleccións, outra proposta que é facer unha lista de consenso, pero nova, sin a lista esa, e despois a proposta que teña que traer Compromiso por Galicia apelando como a nova, por menos tamén. Pero se non que saiu das organizacións, teña que traer. Hai estas 5 propostas, por lo tanto, non Unha cuestión de orden. É que é unha cuestión de orden. A ver, usted el papel de dinamizador. A ver, hai estas 5 propostas, por lo tanto... Unha cuestión de orden, se pode ser. É que dixo antes, claro, hai que votar se vota, que meira. Non, hai 5 propostas. Pero non hai tempo. No, a ver, é unha cuestión de orden, non hai tempo de votar. É dicir, estamos fora de praxe. Entón, hai esta. Por lo tanto, temos que acordar como se vai funcionar, cando volvemos a reunirnos, se nos volvemos a reunir ou non nos vamos a reunir. Para que haxa unha convocatoria ordinaria da Asamblea, ten que... Dos días. Desde que o lunes podes explorar a todos despois. Claro, do de hoxe para un martes ao punto 4 é a lista de consenso. Sí. Crear unha nova lista sobre a lista. No, en tomo 3. Vamos a ver, dentro das persoas que hoxe manifestaron